voluntariado xuvenil é unha iniciativa novidosa, pioneira e experimental a nivel de todo o Estado. O seu obxectivo principal é formalizar a acción voluntaria. Deste xeito, as persoas de entre 18 e 30 anos de idade que participen neste servizo recibirán un certificado de educación non formal ao finalizaren o proxecto. Mais adiante, este servizo levará aparellada unha bolsa de voluntarios na que sairán os participantes para proxectos de concellos ou entidades. Todos se divierten sin pensar en nada más, todos se ríen. Bueno, pues estamos visitando o programa de voluntariado xuvenil, que é unha nova iniciativa que pon en marcha a Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado no marco deste programa Servicio de Voluntariado Xuvenil, que consiste, que ten o objetivo de acercar os xóvenes entre os 18 e 30 anos ás entidades de acción voluntaria, tanto entidades de acción voluntaria como concellos neste caso. Por lo tanto, iniciativa que se pon en marcha por primeira vez neste ano 2011, que é pionera a nivel de todo o Estado, e que ao final desa acción voluntaria na que poden participar un mínimo de 15 accións voluntarias e un máximo de 40 accións voluntarias ou xornadas de voluntariado, ao final de todo ese proceso de educación non formal, pois reciben un certificado de educación non formal para incorporar o seu currículum vitae. Esta iniciativa servirá tamén para apoiar económicamente o custe diario dos voluntarios que participen en proxectos presentados ben por concellos ou por asociacións. Non é unha remuneración nin un salario, xa que a acción voluntaria defínese por non recibir retribución económica algunha. Este apoio servirá exclusivamente para cubrir custes de desplazamento e manutención. Neste primeiro ano de funcionamento, a iniciativa contou cun orzamento de 90.000 euros. Con este financiamento, concedéronse axudas para distintos proxectos presentados por 29 entidades e 21 concellos, o que supuxo a mobilización de preto de 150 voluntarios que están a desenvolver máis de 6.000 xornadas de acción voluntaria. Mira, mira cómo vibran, cómo saltan, cómo giran. Mira cómo bailan. A valoración é moi positiva, para nós foi casi fundamental o feito de, neste caso, contar con 3 voluntarios que nestes meses de verán estuveran atendendo pois a todos os peregrinos que veñen por aquí, a todos os turistas, que só en 2 meses, de xullo e agosto, foron máis de 1.100. Entón non só atendelos, darlle información, compartir tamén entre os voluntarios eles as súas experiencias. Eu creo que é fundamental, enriquecedor para os peregrinos, enriquecedor para o Concello de Vedra e sobre todo enriquecedor tamén para os voluntarios, non? Sus cuerpos son de goma y no paran de bailar. Luces de colores iluminan el ambiente. La música suena. En concreto, participan nestas actividades mozos e mozas de entre 18 e 30 anos. Con respecto aos contidos, estas iniciativas centráronse en diversas temáticas, como relacionado co Camiño de Santiago, a recuperación da cultura, arte ou tradicións populares galegas, o traballo con colectivos en situación de risco de exclusión e as actividades medioambientais xuvenís ou relacionadas ca igualdade de xénero. O que é a chegada de turistas, diferentes sitios, tovemos xente de outros países. Pois a verdade que foi unha experiencia bonita que, por min, seguiría e repetiría outra vez. Os proxectos subvencionados teñen de media unha duración de entre 15 días e 2 meses. Ao finalizar o mesmo, os participantes poden obter unha certificación oficial da Dirección Xeral de Xuventude e Voluntariado que lle servirá para acreditar curricularmente a experiencia adquirida.